Pois, polo momento, levo pouco tempo en política, polo tanto, non tuve tempo aínda a levar grandes decepcións. Se só poidera sacar adiante dúas cousas para Lugo na próxima legislatura, cales serían? Pois eu son de Fonsagrada e na nosa comarca, como en casi todo o territorio, temos un gravísimo problema coa sanidade. Ademais, son concelleira de servicios sociais e entonces sei de primeira man a dificultade que temos os concellos pequenos para dar moitos servizos, entre eles o de axuda no fogar. Se só puidese levar a cabo dúas cousas, por unha banda, melloraría os servicios sanitarios e pola outra, aumentaría o presuposto para a dependencia, porque se teño que escoller, eu creo que o cuidado das persoas e a súa saúde que é o primeiro. Cando foi a última vez que colleu un tren en Lugo? Con que destino e canto desesperou? A última vez que collín un tren en Lugo foi para ir a unha celebración familiar a Cataluña. E recordo con moito cariño polas connotacións afectivas que tivo. Pero tamén é verdad que deso pasaron 20 anos, fai 20 anos que non collo un tren en Lugo. É que desde as vilas pequenas o servicio de transporte público pois é moi precario. Entón estamos obligados a coller o coche prácticamente para todo. Tivo algunha vez problemas para chegar a fin de mes? Non tuve problemas para chegar a fin de mes, porque a verdade é que tiven a sorte de ir encontrando sempre traballo. Eu fixen bioloxía, despois fixen o máster de educación e agora dedico-me á enseñanza, son profesora de secundaria, pero antes diso dediqueime a cousas moi diversas e sempre traballei. Axudaronlle seus pais a mercar o seu primeiro piso? O meu único piso, pedimos unha hipoteca para compralo e quedamos moitos anos por pagar aínda, polo tanto, eu o que espero é ter unha vida longa para poder facelo. Que faría se lle tocase mañá o Euromillóns e non tivese que volver a traballar na súa vida? Pois mira, a min gustame o que fago, gustame o meu traballo e gustame axudarlle á xente e penso que é máis fácil axudarlles desde a vida política, polo tanto penso que non deixaría ningunha das dúas cousas, pero se me tocara Euromillóns axudaríalle a moitas persoas queridas para min e eu que me gusta moito viaxar iría a sitios que agora mesmo non me podo permitir, despois sí. Se poidese borrar algunha cousa do seu currículum, que eliminaría? Eu non borraría nada, fixen cousas diferentes e todas me aportaron cousas distintas e con todas elas estou contenta. E se poidese engadir, que engadiría? Pois mira, se poidese engadir, aprendería a tocar a gaita, porque é unha espiña que teño clavada e que nunca aprendín, e quen sabe, ao mellor algún día. Deus non a chamou polo camiño de? Se un camiño de texto é o do engano. O mellor momento do día é? Cando estou coa miña familia. Cando chego á casa estou coa miña familia. Que logro lle deu máis satisfacción? Eu son nai e como casi todas as nais, pois teño dúas fillas e o meu maior orgullo son as miñas nenas. A maior decepción foi? A maior decepción en política foi cando apartaron a Besteiro con Malas Artes nun momento, ademais, que eu penso que tiña un ascenso meteórico. E en Fonsagrada debémoslle moito ás políticas de Besteiro. Eu penso que toda a provincia lle lo debe. Por iso estou tamén tan ilusionada con este proxecto, porque sei o que ven despois e gústame. A súa familia e amigos vetanlle a política como tema de conversación? Non poderían, e ademais na miña familia somos todos moi políticos. Entón é un tema recurrente sempre ao redor da mesa, cos amigos pasa o mismo. Eu penso que ademais é bon debatir de política, sempre que se faga desde o respeto, pois eu penso que é positivo. Cite o seu principal defecto. Teño moito xenio, non me gusta deixar as cousas a medias e teño xenio. A que político de outro partido admira? Admiro moitos políticos, dunhos partidos e de outros. En xeral admiro aqueles que poñen a razón por diante das siglas. Non me gustan os eslóganes valeiros. Con que político de outro partido iría de cañas? Con moitos. E de todos aprende algo. Dunhos aprendese o que se debe facer e de outros, pois o que non, pero de todos aprende algo. Non se pode mentir nunca, agás cando? Agás cando a verdade non aporta nada construtivo a quen a escuita. Por exemplo, estando no hospital con o meu avó, el tiña moitas ganas de sanar
moita ilusión por volver para a casa. Eu falaba de cando volvésemos para a casa isto, cando nos dean a alta isto outro, e eu sabía que ese momento pois non iba a chegar, pero que a verdade era moi dolorosa como para non disfrazala. Neses momentos eu penso que ás veces pois hai que mentir. Conte un momento de bochorno no que quixera desaparecer. Eu non son moi vergonzosa, entonces adoito rirme da situación cando se foi embarazosa. Non quixen desaparecer nunca. Cal foi o regalo máis caro que fixo e que lle fixeron? O regalo máis caro que me fixeron, eu, pois, seguramente as xoias de comunión naquela época. E o máis caro que fixen, pois non o sei, pero probablemente é algo así, algo relacionado con algún evento familiar ou algunha celebración. Eu non son, de todos modos, de moitos regalos caros, nin de moitos luxos. A quen lle conta os seus segredos? Pois mira, non teño moitos segredos, pero sí teño, como todos, algunha que outra preocupación, e compartoas normalmente pois co meu círculo máis cercano, co meu home e cos meus pais. Se poidese coñecer a alguén vivo ou morto, a quen querería que lle presentasen? Eu non son nada mitómana. Estou contenta que a xente que xa coñezo, seguro que me queda outra interesante por coñecer, pero naide en particular. Non a atoparíamos nunca, Nunha manifestación para recortar os dereitos das persoas, aí non estaría nunca. Cal foi a droga máis dura que ten probado? Tabaco. Máis dañina, ademais, sin duda. Que cousa saca de quicio? Sácame de quicio non acabar unha discusión. As discusións hai que acabalas. Ao acabalas hai que poñer a cafetera ao lume, facer o café e sellar a paz. Pero unha discusión que non acaba solamente deixa rencor tras de si, e eu non soporto.